Estamos ante un proxecto de lei que consiste, señorías, nunha mestura de diferentes legislacións a vixentes, adaptándoas para regular a nosa sanidade pública a baixa. Así preténdese regular conceptos que xa están regulados, tanto na Lei Xeral de Sanidade como na Lei de Cohesión de Calidade do Sistema Nacional de Saúde, a Lei de Saúde de Galicia, na Lei Básica de Regulamento de Autonomía do Paciente, na Lei de Historia Clínica e Consentimento Informado de Galiza, etc., etc. Non constitúe, polo tanto, ninguna mellora para ordenación, dereitos ou calidade asistencial. De feito, varias partes son mero corta e pega de moitos dos artigos contidos nestas leis. Trátase, polo tanto, dun proxecto de lei que non aporta ningún dereito máis ás cidadás e cidadás e, de feito, pola contra, recorta algúns dos xa vixentes. Estamos ante un proxecto de lei que condena a nosa xa maltreita sanidade pública. Tras os múltiples recortes, privatizacións e descapitalización aplicados a nosa sanidade, o Partido Popular quere lavarse a cara aprobando esta lei. E quere lavarse a cara porque sabe que ten cada vez máis opinión pública na súa contra, máis xente protestando e reclamando seus dereitos na rúa e peores resultados nas enquisas. Sí, por eso tamén. Iso é así e por iso sacan este proxecto de lei populista que intenta gañarse a opinión pública porque aparentemente ofrece menos tempos de espera, libre elección de persoal de turnos sanitarios, etc., etc. Señoría, son vostedes maquiavélicos e aplican o dogma de que a fin justifica os medios, pero non é así. E non é así porque ninguna destas cousas vai a poder darse íntegramente na sanidade pública. Para comezar, introducen vostedes a fin de atención universal na nosa sanidade. Xa non hai atención para todas e todos. E así o plasman cando supeditan o acceso aos dereitos contidos nesta lei o cumprimento do Real Decreto 16/2012. Ese mesmo Real Decreto que permite que amas de casa divorciadas e nunca cotizadas, que inmigrantes ilegais e que os menores de 26 anos que non tiveran oportunidade de cotizar queden fora da nosa sanidade. Agora, non só lles van obrigar a acudir á esmola da tarxeta de beneficencia, senón que como se tratasen de seres humanos de segunda, vostedes os deixan fora dos dereitos contidos nesta lei. Non se lles asegura o tempo máximo de espera que se asegura para o resto dos cidadáns, só por cometer o delito de non ter a suficiente tempo cotizado na Seguridade Social. Queren vostedes convertilos en varias sanitarios, en cidadáns de segunda. Están vostedes a crear unha sociedade moi perigosa na que os seres humanos poden quedar excluídos como se só se tratase dun mundo. Pero vostedes os únicos números que lles interesan son os dos cartos que van recortando os orzamentos adicados á sanidade. Esta lei introduce os tempos máximos de espera a todas luces imposibles de cumplir na nosa sanidade pública cos investimentos actuais. O dicimos nos e tamén o dixo o Consello Económico Social que advertiu que esta lei é inviable sen máis orzamentos para a nosa sanidade. Listas de espera larguísimas temos agora mesmo, sobre todo na área de Vigo e na de Coruña. Descoñecemos, por certo, a totalidade das listas de espera porque, como xa denunciamos aquí, o Partido Popular négase a publicar as listas de espera non estruturais que eles mesmos e incluso o señor Núñez reclamaban cando eran oposición e que contenen a maioría das persoas que agardan ser atendidas. Estímanse, señorías, que poderían triplicar os datos se asumamos as oficiais. Non paran de incrementarse. Ese incremento é froito das súas políticas descapitalizadoras da nosa sanidade. Privatizaron vostedes a construción do novo hospital de Vigo, comprometendo os orzamentos sanitarios para moitos anos, porque imos ter que pagar unhas cotas, uns intereses enormes ás empresas. Paralizaron a ampliación do hospital de Montecelo en Pontevedra. Casi unha década leva agardando ser ampliado o hospital dos Salnés. Paralizaron vostedes a construción dos centros de alta resolución que ían adiantar traballo en nosa sanidade. Están a descapitalizar os hospitais comarcais, restando eles servizos.
privatizaron case todos os servizos non sanitarios. Abandonaron vostedes o plan de mellora da sanidade, da atención primaria da sanidade pública. Un quinquenio, ademais, agarrando pola construcción de eses 66 centros de saúde prometidos polo seu goberno. E só hai fume. Practican subilacións forzosas ao persoal para logo amortizar esas prazas e non sacalas nunca a concurso. Teñen en práctica a taxa de reposición do 10% que destrúe cada ano un 90% das prazas vacantes. Non cubren a maioría das baixas de persoal as súas vacacións e servizos. Están vostedes tamén a desmantelar os centros de orientación familiar. Queren que siga? Todo isto, señorías, todo isto é incompatible con estes prazos para atención que vostedes fixan. O que vai acontecer é que, tal e como contemple este proxecto de lei, para cumprir con estes plazos, van a trasladar cada vez máis pacientes cara a sanidade concertada, que é privada e se leva xa grande parte do noso orzamento sanitario. Empregan vostedes estes prazos para justificar que os empresarios da saúde pídenlles cada vez máis e teñen que enviarles os pacientes á pública para que eles poidan lucrarse. Lucrarse cos cartos que deberían estar a mellorar a nosa sanidade pública, con cartos que pagamos todas as galegas e galegos. Pero, ademais, para asegurar a mercantilización, para asegurar que se paga sí ou sí, contemplan vostedes no proxecto de lei a penalización de aquelas persoas que rexeiten ser atendidas, operadas, por exemplo, nun centro privado. Utilizan vostedes a maior arma que teñen a mão: o medo. O medo a perder o dereito a ser atendidos e atendidas. O medo a morrer antes de ter dereito a ser atendidos. O medo a represalias. Vostedes coñecen moi ben a doutrina do medo. Pouco importa que a xente carece de recursos, porque, ademais, tamén se lles obrigará a desplazarse a calquer centro de Galicia, público ou privado, para ser atendidos, só pena de perder a garantía se se negan a este feito, sen importar a súa situación económica e social. A vostedes que máis lhes dá. E despois, unha das medidas máis populistas que introducen neste proxecto de lei é a libre elección de centro hospitalario, a libre elección de médica, médico, pediatra e persoal de enfermería. É populista, porque tratan de vender unha falsa mellora sen afondar nos problemas sanitarios que isto vai ocasionar. Para comezar, están vostedes a rachar o concepto de equipo multidisciplinar que opera na nosa atención primaria. O persoal dos centros de traballo funciona en equipo, señora conselleira. O persoal médico, o persoal de enfermería, son compartir cupos de pacientes e traballan xuntos. Esta medida implica, polo tanto, desorganización nos centros e empeoramento na calidad da atención. Escoller o hospital, que aparentemente pode parecer positivo, é un disparate que vai producir a imposibilidade dunha coordinación adecuada entre atención primaria e atención hospitalaria. Deixan, ademais, a xestión das listas de espera en máis atención hospitalaria, retirando, polo tanto, cada vez máis competencias e máis dereitos a atención primaria, favorecendo a seu desmantelamento. En definitiva, señorías, e sen entrar a debullar a lei artigo por artigo, que supoño que faremos nos vindeiros meses, esta lei é só unha cortina de fume, un intento de lavada de cara dun goberno que ten en contra a maioría do colectivo sanitario, que ata foi capaz de poñer na súa contra a maior parte do colectivo médico, fartas e fartos xa de soportar a descapitalización do noso sistema público de saúde. A pasada semana vimos como o Instituto Nacional de Estatística notificaba que, a pesar desa reducción poboacional en España, a mortalidade crecía un 4,6%, que é moitísimo, o incremento máis alto da década. E algo deben ter relación esas cifras con recortes sanitarios, e non o dicimos só non, señora conselleira, o di tamén as profesionais e profesionais médicos, todos aqueles, por exemplo, que enviaron unha carta queixándose deste recorte e que vostedes fixo oídos sordos. Os recortes matan e vostedes os están a referendar en leis o servizo do capital. Que razón, tiña Rosa Luxemburgo, cando nos advertía que o alcanzábamos o socialismo
o que iríamos ter é auténtica barbarie. Estamos a ver a facilidad da barbarie cada día, gracias aos seus recortes, gracias ás súas privatizacións, que salgan os recursos públicos que temos. Este anteproxecto introduce na nosa sanidade conceptos tamén de libre mercado, de competitividade entre hospitais. Conceptos que deberan estar moi longe do que é un servizo público e un dereito social. Conceptos do capitalismo e dos mercaderes. Isto é así porque este proxecto de lei, o permitir escoller o centro, abre a porta a que os centros teñen que competir entre sí para captar usuarios e usuarias convertidos case en clientes, incluso para a sanidade pública. Os nosos pauperizados centros públicos van ter que competir entre eles e cos privados para captar pacientes. Competirán cos privados, que ofrecerán en apariencia mellores servizos, porque poden aportar gastos de material e persoal que traballen condicións de explotación, tal e como xa acontece en algúns centros, entre eles os concertados, como por exemplo o centro Govisa. O mercadeo, señorías, coa nosa saúde, da que obterán xugosos beneficios financiados con os cartos de todas e todos. E, por tanto, esta lei é un instrumento de descapitalización da nosa sanidade pública. E, por suposto, Alternativa Galega de Esquerda presentamos unha emenda á totalidade pedindo a devolución desta nefasta lei que vai poñer a puntilla a fin da sanidade pública se non o remediamos. Señorías, esta lei non hai por onde collela. Non imos permitir que sometan os nosos dereitos para o beneficio duns poucos. Non imos quedar aquí de brazos cruzados mentres vostedes mercadean coa nosa saúde, mentres alían cos mercaderes da dor e o sufrimento. O modelo privatizador non ten futuro, non o tivo en Inglaterra e non o vai a ter aquí. O seu fracaso evidenciase xa na imposibilidade de financiar ese gran roubo que é o hospital PCIB. O gallar todos estes atropelos teñen as súas consecuencias para que nos cometan. Nos congratulamos de que os responsables das privatizacións de Madrid comecen xa a estar sendo imputados. O gallar sexan moitos máis que o gallar tamén chegue a Galicia. Polo de agora, o que poden aguardar é a nosa enérxica recusa a esta lei e tamén poden aguardar a subida de esa marea blanca que polo de agora terán vostedes na súa contra nas rúas de Galicia o vindeiro día 27. A sanidade, señorías, que dixemos moitas veces, non se vende.